Moitísimas grazas por acompañarnos hoxe neste foro de emprego. Hoxe imos falar de experiencias profesionais, de experiencias de éxito. Son milleiros os currículos que cada ano chegan á Axencia Local de Comunicación e delas pois escollemos 4 experiencias positivas, 4 experiencias que remataron pois ben. Nestes próximos minutos imos escoitar moito palabras como tesón, como constancia, como seguridade, porque son algunhas desas palabras que de seguro pois nos nomearán os nosos convidados. 4 persoas que conseguiron reinventarse, que conseguiron atopar emprego en situacións de dificultade económica. E diso é precisamente do que imos falar nestes próximos minutos, neste espazo no que tamén pedimos a vosa colaboración, que participedes activamente, porque aparte da trayectoria destes convidados, pois tamén imos tentar entablar un diálogo con todos vós, poder tamén que plantexedes as vosas dúbidas sobre a súa experiencia laboral. E o primeiro dos nosos convidados é Fernando García Bahamonde, técnico comercial de Euceta, que é unha multinacional química de división sanitaria. Ten 56 anos, logo de 25 anos pois dentro do sector lácteo como directivo, tivo que reinventarse, volver a topar emprego. Imos ver un vídeo no que nos explica precisamente parte desa trayectoria laboral. Pois eu perdín o traballo en 3 ocasións. Na primeira, pois, bueno, estás case como cansado. Foi a que máis me doeu, porque ao final son 25 anos traballando nunha mesma empresa, faz daquelo a túa casa. Eu estaba medianamente convencido que a mí non me tocaría, pero ves que lle está pasando ao teu entorno e que en calquer momento che pode pasar a ti. Desde o 2013 a 2014 tuve un ano en paro. Non esperaba eu para nada que tuvera que estar un ano parado sin encontrar nin ocios de ningún tipo. Levantábame todos os días á mesma hora, con un obxectivo claro de traballar, de ir ao gimnasio, cando non tiña algo concreto que facer, de contactar con amigos, que ao final foi a fonte onde eu pude atopar traballo, e sabía, e creo, sigo pensando, que a constancia é o único método, o único medio que nos permite conseguir os obxectivos. Afortunadamente, pois estou traballando. Teño que confesar que tuve días malos, días difíciles. Non son persona de doblar facilmente. Creo que son útil, creo que son válido, como tantos outros, e cando un está disposto a facer o que sea, pois non o tomas como un tema personal de que non vales, pero efectivamente eu creo que se toma con ganas, eu creo que se consiguen obxectivos, non? Ao principio encontreime con un montón de xente disposta a apoiarte, a colaborarte moralmente, todo o mundo entenda a situación, pero logo que se preocupen día a día e pasado certo tempo que te chamen, que se pregunten, e iso, encontrarás unha minoría. Eu creíme sempre capaz de buscar, de reencontrarme outra vez con aqueles que si estaban dispostos a darche algo, e non deixei de ter contacto con eles, e ao final foron os que realmente me puñeron en contacto co mundo laboral. As dificultades, efectivamente, che obligan a agudizar o ingenio, non? Queres poñer toda a voluntad, queres poñer toda a túa formación, todo o teu traballo en conseguir unhos resultados e non ser un fracasado. Actualmente, o traballo que estou facendo está dirixido ao mesmo sector, pero, sin embargo, non ten nada que ver co que estou facendo. E aí é onde chego á conclusión de que, a veces, con cousas novas, se tes un bagaje anterior, eres capaz de afrontalo con moito máis seguridade e quitar outro resultado, non? Eu o que fago habitualmente é volver para asegurarme de que o equipo está traballando ben e que o residual que temos donde hai puntos de consumo, neste caso, vamos a mirar nun bebedeiro, e ese produto está ben tratado, por ter garantía de que as vacas tomen auga segura e, lógicamente, porque o ganadeiro este seguro de que esta parte funcionará. O obxectivo é que este entre 5 e 10 ppm. Neste caso,
pois está perfectísimamente. É unha persona que dá gusto estar con el. Faga o que faga, vai no facer ben, así que non ten problema. A veces pensamos que temos dereito a un posto de traballo digno. E eu tamén estou convencido de que é así. E a veces o que nos ofrecen non é a panacea, pero é preferible coller algo porque desde dentro tamén se pode seguir buscando o traballo. Se eres perseverante, a vida ofrece moitísimas posibilidades. Quizá, aparentemente, agora vamos encamiñándonos a un momento bastante mellor do que tivemos anteriormente, pero eu estou convencidísimo de que a constancia e o tesón é o único camiño de conseguir os obxectivos. Estou totalmente convencido. E apostei e seguiría apostando e é o que me permite conseguir os resultados que estamos obtendo. Creo que, efectivamente, hai luz ao final do túnel e nunca chove que non escampe. Seamos perseverantes. Hai luz ao final do túnel, así decía Fernando García neste vídeo, que convidamos a subir connosco aquí ao escenario para que nos comente máis polo miúdo a súa trayectoria, unha trayectoria de reinvención, porque, como vimos de escoitar, durante máis de 25 anos foi xefe de compras dunha gran multinacional láctea en Galicia, pero por mor da reestructuración, da crise económica da propia empresa, pois se viu obrigado a procurar emprego, unha situación difícil na que se atopou naquel momento, pero como di, el mesmo soubo reinventarse. Contanos un pouco como foi esa trayectoria. Perdón, dicíasme que che contara un pouco. Como foi esa trayectoria de reinvención? Ben, como vos conto aí, eu traballei 25 anos nunha industria que se dedicaba a recollida de leite en Galicia e faz deso a túa casa, non crees que che poida tocar de abandonar en algún momento, pero nos últimos tempos as cousas non estaban indo ben, pois nada, me obligado a aparecer nas oficinas do INEM, como tantos outros, non? Eran momentos, era o 2007, había posibilidades de traballar, de feito, permitirme case hasta elixir algo, a opción que máis me gustaba, e estuve en outro ano, outros 3, case 4 anos traballando noutra empresa, volvín a quedar en paro, outros 6 meses, xa non era tan fácil, estábamos falando do 2011, bastante complicado, conseguín traballo no 2013, outro ano hasta o 2014, e desde o 2014 hasta agora, hasta actualmente, estou traballando noutra empresa. As cousas están indo ben, espero que aguante un pouco máis. Ti falabas de tesón, de constancia, de perseverancia. Supoño que son puntos fundamentais a hora de atopar emprego, e máis nunha situación como a que te atopache ti, non? Con 50 anos e sen traballo. Supoño que nese momento tamén foi importante a colaboración dos amigos, os contactos. Que importancia ten as relacións a hora de atopar emprego? Eu creo que é básico. Cando tú te presentas a unha oferta de traballo, pois podes decir, pero demostrar é máis difícil, non? De entrada, eu orientei as miñas posibilidades hacia o mundo que conocía, o mundo do sector lácteo, non? Porque creía que era onde máis podía aportar, porque por coñecementos, por historia e demais. E por outro lado, porque me conocían a mí. Pero bueno, era nunha situación complicada, como para tantos outros sectores, onde se estaba vindo atrás, e a imensa maioría, pois, o que lle sobraban eran recursos humanos. E entonces, pensei moitísimas veces que podía ter outra opción, aproveitando os coñecementos que eu tiña, pois, aplicados a outros sectores, non? Que actualmente, pois, queda máis que demostrado que é posible, e además é moi interesante, porque a veces cambiar de actividade enriquecete moito. Estou francamente satisfeito de haber tomado esta decisión e satisfeito de que me atopara, pois eso, con esta posibilidad que antes non tiña.
Un punto importante que falabas, o de cambiar de sector, porque ti realmente durante os 25 anos antes estabas dedicándote ao mesmo sector, o sector gandeiro, pero desempeñando outro tipo de labor, non? Como conseguiche reinventarte, introducirte nesa nova área? Supoño que tamén a formación sería moi importante, non? Neses anos que estiveche en paro. Non sei se entendín a pregunta, como fui capaz de encaixar neste... Exactamente. Ben, eu partí sempre da idea, en esa línea me educaron, que a constancia, como decía no vídeo, e a dedicación é o único camiño que nos permite conseguir esos objetivos que buscamos, non? Estando en paro, eu creo que traballei máis que estando traballando. É un traballo máis complicado, buscar traballo que traballar en algo que sabe o que vas facer. Cando estás no paro, dirixiste a todos os sectores, se queres, buscas distintas portas que nunca se abren ou nunca das visto abertas, pero que non conozco outra xeito de chegar, non? Entonces, para mí era importantísimo seguir en contacto con toda a xente que conocía, do sector, fora do sector, pero se alguén podía acreditarme, sería unha opción, e alguén podía acreditarme era precisamente a xente que me conocía. Afortunadamente, foron eles os que me puñeron en contacto a empresa a que estou traballando actualmente, e, bueno, pues estou francamente contento. Non só nesta, porque estuve 3 veces en paro, as 3 veces foron compañeiros meus os que me puñeron en contacto co mundo laboral. As relacións sociais moi importantes a hora de atopar traballo. A experiencia de Fernando García, unha experiencia exitosa, pero non a única que coñeceremos esta mañá. Tamén temos moitas outras, e a seguinte convidada que subirá conosco ao escenario é Lorena Calvero. Lorena empregada en geriatros, terapeuta ocasional, e ela conseguiu traballo do que estudiou e o que lle gustaba, e con tan só 28 anos. Vimos ver o seu vídeo, a súa trayectoria que nos presenta. Eu non empecé a buscar traballo xa cando era terapeuta ocupacional, empecé a buscar traballo pois de máis nova. Eu, cando estaba estudiando no instituto, cuarto, primeiro e segundo de bacharelato, pois nos brans a min eu tiña esa gana de querer ser un poquinho máis independiente, de non ter que estar sempre detrás da miña nai. Sempre decía que quería ser médico cirujano. A médico non cheguei, pero sí que tiña claro que quería facer unha carreira sanitaria. Entón, bueno, cando estaba estudiando no instituto, bacharelato, decidín entrar nun ciclo superior de diagnóstico, de laboratorio de diagnóstico clínico, e como tuve moi boas notas, pois xa con 20 anos, pois xa ves o que realmente che gusta e xa estás un pouco máis centrado, pois dixen, pois ahora sí, quero facer unha carreira sanitaria e traballar con persoas. Penso que nunha entrevista o que tes que afrontar, como tes que afrontar esa entrevista é que che ves unha persona segura, que che ves unha persona que tes ganas de sacar o teu traballo adiante, que dá igual que non teñas moita experiencia, pero se tes ganas e mostraste segura, creo que iso é unha das características principales a ter en conta nunha entrevista. Aquí nunha residencia, claro, cada un ten unha patoloxía diferente, entonces, se ti non tes claro esas cousas, é moi complicado. Traballar con persoas, e sobre todo con persoas maiores, ten que ser moi vocacional. Se antes eu pensaba que era unha persoa segura de mí mesma e moi independente, agora moito máis. A experiencia laboral é un todo. Se un ten confianza en si mesmo, eso infúndelo aos demais, traspasas aos demais, e xa non só cara a encontrar un traballo, sino tamén cara a despois facer ese traballo. Bueno, eu cos residentes aquí na residencia traballo de dúas maneiras, unha é de maneira grupal, nos que se traballa tamén nas plantas, pero aquí na sala de terapia, sobre todo, traballo de maneira individual. Traio a uns residentes que eu considero que necesitan un tratamento máis individualizado e traballo con eles eses obxectivos que eu quero cumplir ou que quero manter. Bueno, aquí sobre todo se traballa 3 cousas básicas, que son a estimulación sensorial da persoa, a estimulación cognitiva e a mobilidade, a funcionalidade do membro superior. E inda que todos os días son rutinarios nunha residencia, todos os días son diferentes, todos os días nos reímos, o traballar cas persoas é moi gratificante,
porque, pues, por exemplo, por dar un exemplo, eu chego de vacacións e aplaudírome. Ben, estás aquí, Lorena, chegou xa. Entón, que simplemente con eso, xa non como terapeuta ocupacional me quedaría con eso, sino simplemente con que me recorden e queiran que este aquí, xa, eso xa me vale. É unha persoa moi alegre, moi dinámica, a verdade é que transmite moito optimismo no traballo, sabe traballar en equipo, que aquí é moi importante, porque dentro do primeiro día hai que facer equipo entre todo o seu equipo técnico, debido a que temos que coordinarnos a hora de formar os grupos de traballo. Despois, no meu departamento de animación necesito que me bote unha man, e ela é a primeira en botarme unha man. Encántalle participar nas actividades extraordinarias que facemos aquí os venres, encántalle coller o micrófono e cantar, aunque non o fai moi ben, pero bueno, ela polo menos intenta. Neste tipo de traballo, primeiro, ten que gustarche, ela gustalle. Segundo, tens que saber tratar cos maiores, ela sabe tratar con eles. Terceiro, hai que ser moi dinámica, non podes quedar tan anclada, hai que estar continuamente innovando, ela gustalle de innovar. Aquí na residencia tens que estar preparado para todo. Aquí, se hai que facer unha coreografía zumba, facemos unha coreografía zumba, se hai que disfrazarse en carnaval, disfrazámonos en carnaval. Entonces, como é un traballo que realmente estou traballando, pero pasámolo tan ben, estou moi ben. Entonces, o futuro inmediato vexome aquí. Tes aspiracións, queres crecer. A mí non me importaría que un día a miña empresa me chamara e me diría: mira, Lorena, estamos pensando en ti, pois queremos que dirijas unha residencia. Non me importaría. Eso, a ver, calquera traballador estaría disposto a facer eso, ou que che digan: queremos que fagas este proxecto con nós, porque creemos que eres unha boa traballadora, creemos que podes facelo diante. Non me importaría, claro. Ao comezo deste vídeo, Lorena Calvero falaban de actitude, desa actitude que temos fronte ás entrevistas, moi importante a seguridade, o positivismo e tamén, por suposto, a ambición. Pois connosco, se tamén queremos ter a Lorena Calvero. Acompáñanos, por favor. Para falar da súa traxectoria, unha traxectoria que pois comezou moi nova e que conseguiu traballo tamén sendo moi nova. Contanos un pouquiño, como decidiche centrarte neste ámbito e como comenzache? Bueno, eu desde moi pequeniña sempre dixen que quería ser médico, como digo no vídeo, o que pasa que, bueno, por circunstancias da vida, chega a adolescencia, e, bueno, cambia a túa maneira de ver as cousas, a carreira de medicina naquele momento era moi larga, moi longa, entonces, bueno, pois, cheguei a bacharelato e, ao final, decidime por facer un ciclo superior, sempre relacionado ca sanidade, e como no ciclo superior tiña moi boas notas, pois dixen, bueno, pois ahora sí, quero ir á universidade, quero saber o que é estar na universidade, ser universitaria, pero quero facer unha carreira sanitaria. Preguntei o que era terapia ocupacional, interesoume, gustoume, e dixen, bueno, pois adiante, entrei, colleronme e aquí estou. Non pasache moito tempo no paro, como vimos de escoitar, fuche encadeando distintos contratos, pero sí falabas dun aspecto que consideramos que é importante a hora da procura de emprego, non? A actitude nunha entrevista. Contanos un pouquiño como temos que enfrontar, dende o teu punto de vista, unha entrevista, pois para que teñamos un resultado positivo. Bueno, ti cando eres estudiante, cando estás estudiando na universidade, fórmante como persoa, fórmate como traballador para poder sacar o teu traballo adiante, pero o problema chega cando ti acabas eses estudios e dis, bueno, ahora xa non son estudiante, ahora xa me teño que meter no ámbito laboral, e a teoría é moi bonita, pero claro, ahora teño que levar a práctica. Sí, traballar con persoas é super gratificante, moi bonito, o que pasa que é unha responsabilidade, as persoas dependen de ti. Entonces, tens que afrontar, eu penso que é unha entrevista, tens que afrontar que tens que pensar que ti podes sacar ese traballo adiante, que tens que estar seguro de ti, vale? Si, non teño experiencia, pero eu aquí estou, teño iniciativa, quero facer este traballo sea para mí, e vou non sacar adiante, pero vamos, aquí estou para aprender, para aportar cousas novas e para facer o que sea. E falamos tamén de formación, porque a formación que ti fixeche foi moi específica para ese traballo que querías desenvolver. Consideras que é preciso
especializarse nese ámbito para así poder chegar pois, a un traballo propicio? A ver, eu penso que sempre unha formación, sobre todo unha formación superior, pois sempre é importante, porque claro que incluso os índices que estamos vendo, as persoas que temos uns estudios superiores, pois sí que encontramos traballo moito antes. Que despois en algún momento da túa vida tes que reciclar, pois claro, non pasa nada. O sea, si ti podes desempeñar outro traballo que estudiaches e despois por circunstancias pois tes que desempeñar outro, non pasa nada adiante, pero sí, eu penso que uns estudios, estudiar durante certos anos sí que che forma moito como persoa. Formación previa, pero tamén supoño que ao longo da túa carreira, non? Bueno, como todas as profesións, sobre todo as profesións sanitarias, sempre están en continuo cambio, non podes quedar anclada, sempre tens que estar facendo cursos, lendo libros, estudiando, sempre te aparece algunha patoloxía que ti o mellor non recordas, entón aí estou na miña biblioteca, vou á Facultade de Ciencias da Saúde da Coruña e collo meus libros e ahora mesmo na casa pois teño 3. Claro, é así. O que falábamos anteriormente, non? Esforzo, constancia, perseverancia para poder conseguir e tamén manter ese emprego. E tamén falamos de outras exitosas perspectivas, outras exitosas experiencias. Temos a Lorena, a Fernando, pero tamén temos dous convidados máis. Vamos falar de Gustavo Bon. El, pois, dedícase ao ámbito do motor. O certo é que non atopou emprego durante a crise, senón que el xa o tiña, pero foi quen de adaptarse a esa situación, a súa empresa foi reestruturándose e el conseguiu ir ascendendo pouquiño a pouco. Da súa experiencia nos fala este vídeo. A vida dache outros camiños e vamos, collimos por outro lado e bueno, e aquí estamos, o sea, aquí me trouxo. Empecé así un verán para que non tiña eu clara onde ben a cousa e a verdade é que, bueno, pois vamos a aproveitar isto e a partir de aí, pois nada, hasta hoxe. Estamos todos os días, vaste profesionalizando máis e bueno, se penso que alguén veu que efectivamente que a cousa cada día iba mellor e a partir de aí, bueno, pois me foron surdindo as oportunidades e collelas, aproveitalas e cumplir. Hombre, é un momento no que tes que ter moito cuidado e que tes que pisar forte, non? Porque bueno, ao fin e ao cabo é unha empresa que quere uns resultados. Dunha maneira ou de outro, debemos de estar no que nos exixen ou cerca de eso. Antes de estar aquí en turismos tamén estuvemos en camións, en tema industrial, e, bueno, eran outras necesidades, pero que tamén me adaptei perfectamente. Como todo, ao principio costache un pouco, pero, bueno, o que tes que ter é gana. Sobre todo o que hai que ter é gana. E unha vez que tes gana, tardarás un pouco máis, tardarás un pouco menos. Ahora, se tes gana, non vas a ter ningún problema. Vas para arriba, seguro. Desde que empezamos, a primeira hora da mañá, esta é a recepción, vale? Aquí donde recibimos os clientes e, bueno, onde nos expoñen as súas queixas, os seus problemas co seu vehículo e nada, aquí é onde chegamos a abrirles unha orden de reparación e podemos a mirar a ver que ten o seu coche. É fundamental, o sea, coordinar os equipos, ¿no? De mecánica, de recambios, de chapa, ter as pezas, bueno, pois eso é do que eu me encargo entre outras cousas, é dicir, para que todo vaya. Pode deixar o coche hoxe e dicir, bueno, mañán quero leválo, non sabemos se hai pezas, non sabemos aínda o proceso, non sabemos aínda o que ten o coche. Entón, bueno, pois antes facemos un análisis antes de nada, vale? E según o que teña, pois falamos e coordino todo para si é posible e viable o coche salga mañán ou hoxe incluso. Sempre no menos tempo posible para que o cliente ocasionar as menos molestias posibles. Todo o que quero o cliente e nós lle podamos ofrecer, de mil amores, non hai problema ningún, para eso estamos. O traballo de Gustavo é un traballo difícil moitas veces, porque non sempre os clientes teñen o mesmo nivel de tolerancia e moitas veces os compañeiros non teñen un bo día. Entonces,
traballo moitas veces lidia pois a esa man esquerda que temos que ter para poder navegar neste mundo da posventa. É unha cousa que o define moi ben é que só é formar parte da solución e non dos problemas. Cando afrontan un problema, el sempre intenta por a solución, dada a súa experiencia que leva no sector e no taller, pois aporta sempre esas solucións moi sinxelas, porque moitas veces son as mellores solucións. Estamos falando dunha persoa que ainda non ten 40 anos e leva traballando no sector pois prácticamente 20 anos. As tablas que ha desarrollado, o saber hacer, a maneira de comportarse, melloran ano a ano. O que pasa é que, bueno, como vou vendo os que hai, eu creo que aí rompese moitísimo máis a cabeza, O creo eu, non o sei. Pero vamos, que tampouco sería unha cousa que me dará medo. Tendría que aprender, seguir aprendendo, que en eso estamos, e vamos, que con ganas non hai problema. Vas a tirar para arriba sempre. E irás escalando a veces a medida que as circunstancias e as oportunidades van surdindo. O que hai que ter é ganas, moitas ganas, e unha vez que tes ganas, non ter medo. É certo que hai xente que colle as cousas aos 6 meses, outra xente aos 3, pero se tes gana, nadie che vai dicir nada, todo o mundo vai a ter paciencia. O problema é cando non as tes. Se ves sin gana, ti tes que marcharte de aquí tranquilo, sabendo que o diches todo. Costarache un pouco máis, costarache un pouco menos, pero ti sabes que diches todo, sí, pois mañán é outro día e seguir tirando para arriba e nada máis. Gustavo Barreiro, a que vimos de escoitar e de ver ese CD taller de Vetusta Car Opel, ten 38 anos, por favor, sube, acompáñanos. Dende moi novo, dende que rematou o bacharelato, estivo vinculado ao sector da automoción. Ao principio estabas dubidando, non sabías se querías ser xornalista ou se querías traballar. Finalmente decantáchete por comezar a túa trayectoria profesional e fixéchelo no ámbito da automoción. Contanos un pouco como foi esa trayectoria. Bueno, pues nada, entré a traballar con 19 anos, un verán, e bueno, estuve en unha cosera para 3 meses, pero gustoume o tema do motor, e parece ser que o xefe que tiña por entón, pois que lle gustou a forma de traballar, ofreceu unha cousa bastante mellor, con vistas a futuro, e por aí fun, gustoume, por aí fun. O sector da automoción que foi un dos máis afectados pola crise económica, a empresa tivo que sufrir varias reestructuracións, pero ti conseguiche manterte. Como conseguiche iso? Bueno, como decías antes, con moito tesón, con moito ánimo e, bueno, dando o que a empresa quería, seguramente, non? Bueno, fomos cambiando de seccións, fomos subindo, fomos ascendendo e hasta hoxe. Supoño que a capacidade para adaptarse será fundamental, non, nese camiño. Sí, bueno, que casi que non repito aquí no vídeo de ganas, non? Ao fin e ao cabo, eso sí, se ti tes gana e gana, pois ao final vas a conseguir o que querías, vamos. Porque dicíamos que cando rematache no bacharelato xa te metiche no mundo do motor. A formación é fundamental, pero tamén se pode ir adquirindo experiencia e formación dende o propio sector. Sabía sobre todo era por xogo, máis que por formación, non? Pero, bueno, como dixes antes que vamos, me atraía un pouco máis o tema do xornalismo e tal, pero, bueno, de medias, sabes como vai, bueno, pues non podía ser en ese ano. E ese verán, pues dixen, bueno, pues como isto me gusta, pues vamos a ver se me ofrecen a mi traballo, pues vou a poñelo para este verán. E a partir de aí, pues nada, xa, como dixen, pues nada, ofreceron algo mellor, xa formación e a disposición dos xofes desde aquel hasta hoxe. E xa, pois, xa case 20 anos, non? 20 anos no sector da automoción, un sector complicado, como dicíamos. Para todos aqueles que se queren introducir neste sector, cales son os consellos que lle podes dar? Bueno, pois que sean moi profesionales, que o den todo e que se poñen todo que lle poñen moito interés e moita gana. E a falta de rodamiento, todo eso vai ayudar a empresa. Si quites ese ánimo, vas a estar por aí.
Coa experiencia, pouquiño a pouco, esa formación pois tamén se vai adquirindo e tamén pasiño a pasiño podemos ir manténdonos na empresa e tamén subindo escalafóns, non? Un punto importante ese que sinalabas ti, o como ve a empresa recompensa o recoñecemento tamén dos xefes da propia empresa cara ao traballo que desenvolvemos, non? Pois outra mostra desas experiencias de éxito que esta mañá estamos coñecendo, pero nos falta a última das nosas convidadas. Ela é Gema González, é recepcionista e administrativa de Aquafit Gestión, ten 29 anos e aquí neste vídeo contanos a súa experiencia. Pois, como casi todo o mundo da miña idade, marchou a estudiar fora. Eu acabei en Santiago, estudiei psicoloxía, despois de facer psicoloxía decanteime un poquinho pola educación infantil e fixen o grau superior de educación infantil. Cousas da vida, acabei en Brión vivindo e traballando en Brión. Dende sempre, será por culpa da miña nai, díxome que nunca dependera de nadie, que me valera por mí mesma e, bueno, creo que eso sí que é algo que aprendín desde moi noviña. Traballar na educación e, sobre todo, traballar con nenos e con nenos con discapacidade di moito do meu carácter, do que falaba antes, do trato coa xente, de que se me dá ben contactar con outros. Non é fácil traballar con nenos, e sobre todo con nenos con autismo. Eu creo que sí que fala moito do meu carácter. A hora de enfrentar unha entrevista, tes que ir sabendo a que posto de traballo vas a optar. Se vas a optar, no meu caso, ahora mismo, a unha recepción de unha instalación pública, tes que mostrar que sabes tratar de cara ao público, ter bo trato coas persoas, porque se te presentas como unha persoa tímida, introvertida, pues, obviamente non vas a entrar nese posto de traballo. Se fora para outro traballo, quizás enfocaría outra cualidade, buscaría outra cualidade que o entrevistador lle pudera gustar máis. Bueno, todo é experiencia. Calquera traballo que teñas é experiencia. Traballei no sector téxtil, que non ten nada que ver coa educación, pero ao final sempre adaptas algo que aprendiches anteriormente e despois, bueno, sempre te vas buscando, pois, que se facer un curso no concello de... Neste momento estou facendo inglés, pois sacar, veña, un título de inglés, que se facer un curso de linguaxe de signos, pois un curso de linguaxe de signos. Todo o que poidas aproveitar, sempre hai que facelo. Hai que aumentar a formación, todo o que se poida. Nesta época hai que buscar traballo, pero sen buscar un traballo específico. Hai que estar moi aberto a calquera posibilidade. Ti podes querer traballar de encargado de distribución, pero o mellor tes que empezar sendo repoñedor e botarlle ganas, botarlle horas, botar moitas ganas e pouco a pouco ir avanzando, ir subindo. Un posto como o meu, pois, o mismo, empezar pouco a pouco, buscar e non cansarse de buscar, empezar por onde se poida. Eu creo que 50-50 ou un pouco de todo, porque vale moito a túa aprendizaxe, o que sabes, pero tamén vale moito o que pos, o carácter que pos, valen tanto as actitudes como as aptitudes. Todo conta, é unha mezcla de todo. O meu traballo é máis ben tratar coa xente, intentar que entendan ben o funcionamento da piscina, que estén a gusto na piscina, informalos en todo o que poidan. Dificultades de todo, desde que se vaya a luz hasta que unha persona se desmaye ou calquera cousa, calquera inconveniente pode pasar, pero bueno, en principio non é un traballo que supoña moitos problemas, os que hai son fáciles de resolver.
Bueno, ela empezou con nós como monitora de campamentos. Aí xa vimos que unha persona que tiña moito don de xentes, que traballaba moi ben con nenos e demais. Entón, a raíz de que collimos as instalacións con Aquafit, decidimos contar con ela para a recepción. Se foi un puntal, sobre todo, o seu don de xentes, a súa responsabilidade, a súa puntualidade sempre, bo tratar cos usuarios. Entón, foi o que nos animou a contratala. Eu entrei cun contrato de formación, como en todas as empresas, dinche, estás a proba, nada, en pouquiños meses fixeronme indefinida, eso dache unha tranquilidade increíble de estar traballando nunha instalación moi lonxe da miña casa, estar traballando a 2 minutos, andando da miña casa, eso xa é mellorar dentro da empresa para min, dame unha calidade de vida increíble. A miña formación profesional é como educadora, o que me gusta son os nenos, o que me gusta é a educación. Non digo xa, pero bueno, non renuncio a poder traballar deso en algún momento da miña vida. De feito, neste momento estou intentando estudiar un pouquiño, pero un pouquiño para intentar buscar algo. Vexo difícil, pero nada é imposible, non hai nada imposible. Non o vexo a corto plazo, pero quizás a medio e largo plazo sí que poida cambiar a miña profesión, o que fago neste momento. Quizás poda cambiar, sí, eu creo que sí. Estar aberto ou aberta a calquera posibilidade, esta era unha das recomendacións que nos daba Gemma González para atopar emprego. Por favor, únete a nós. Unha muller que fixo psicoloxía, pero que finalmente o seu camiño profesional desviouse cara a outros derroteiros. Contanos un pouquiño. Pois a miña formación non ten nada que ver co meu traballo, pero como digo no vídeo, na época na que eu conseguí traballo, era moi importante abrir as posibilidades. Entonces me encerraba a buscar algo de psicoloxía ou algo de educación infantil, que a miña formación sabía que as posibilidades eran pouquísimas. Así que, bueno, pois agárraste un pouquiño o que podes. Non ten nada que ver coa miña formación, pero... No teu caso, creo que foron moi importantes eses traballos que desempeñaste durante a túa época de estudio relacionados con outros ámbitos. Sí, sempre decía antes Fernando que os amigos e os contactos son moi importantes. Eu creo que nunca podes pechar a porta a nadie nin a nada. Sempre tes que deixar unha boa imaxe en todos os sitios os que estás, porque nunca sabes onde vas a topar o teu próximo traballo ou onde podes avanzar na vida. Entonces eu desde moi noviña, desde os 16 anos, traballaba primeiro como voluntaria, despois xa como traballo profesional de monitora, de tempo libre, en campamentos. Casualidades da vida, as mesmas persoas que dirixían eses campamentos, os meus xefes, montaron outra empresa. Bueno, supónse que o meu carácter, o meu traballo gustoulles daquelas e contaron comigo. Por eso que hai que dalo todo en calquera traballo, porque nunca sabes onde vas a encontrar o seguinte. E esas persoas poden dar. Deixar as portas abertas para todos aqueles que se cruzan no noso camiño, sen dúbida pode ser unha oportunidade de cara ao futuro. Non sei se xa deixache a marcha a posibilidade de traballar como psicóloga. Traballar como psicóloga a día de hoxe está moi complicado, moi complicado. Quizás a miña carreira vai a ser secundaria fronte ao grado superior que fixen educación infantil. Neste momento quizás vexo máis factible. Eso non quere decir que a miña formación como psicóloga non me vai a servir para a educación, porque obviamente vai me servir moitísimo. Incluso vai me servir neste momento que traballo como administrativa. Toda a formación vale para calquer traballo que desempeñes. Que me gustaría? Sí. Que poida ser? Pois ese é un punto tamén que queríamos abordar, o da formación, porque temos connosco tamén moita xente nova aquí neses bancos, e de seguro que se están planteando a posibilidade de facer un grao, de facer un máster. En este caso, que temos que dicirlle? Que procuren aquilo que ten máis saídas laborais ou que fagan o que lle gusta?
facer arquitectura ten moi pouca salida, facer socioloxía ten moita salida. Non, informarse de vaime gustar, non me vai a gustar, a salida profesional e o traballo que vou a desempeñar con esa formación vai a estar acorde co que eu quero. Hai que informarse, hai que saber ben o que se quere. Pola miña experiencia, eu a día de hoxe quizáis faría primeiro un grau, como fixo Lorena, faría primeiro un ciclo superior, faría primeiro unha formación de menos tempo e despois especializaríame, se eso me gusta, unha carreira. Quizáis faría ao revés que fixen eu. Eu primeiro fixen a carreira, despois fixen o ciclo. Hoxe faría ao revés. E igual que estamos falando con todos os nosos convidados, a adaptación, a capacidade de saber introducirse, moldearse, pois tamén é moi importante. No teu caso é un bo exemplo disto, non? Sí, eu creo que é unha das miñas principales virtudes, a capacidade de adaptación, a flexibilidade a hora de traballar no que me bote, no que teña que ser. Eu digo unha frase no vídeo que non é a aptitude, senón a actitude o que determina a túa actitude. Podes saber moito dunha cousa, pero con que non lle botes moita actitud, moitas ganas, moitas horas, non vas a chegar a ningún sitio. Pois aquí quedan presentados estes 4 convidados e a vos, a todos vos que estades aí do outro lado, pois tamén vos pedimos que participedes activamente. Se tendes algunha dúbida, se tendes algunha cuestión, se queredes plantexar algún tema, pois tamén podedes facelo. De seguido xa vos irán pasando o micrófono para que participedes. E nos mentes, pois continuaremos falando desta temática da consecución de emprego nesta situación dos últimos anos de crise, que temos que dicir pois que é posible non atopar un emprego. Falábamos antes da actitude que hai que ter fronte a esas entrevistas e dicíamos que ten que ser positiva e que tamén ten que ser pois de amosar que temos moitas ganas, que temos tamén esa capacidade, non? Sí, dependendo a que posto vayas a optar, tes que presentarte dunha maneira ou de outra, pero bueno, é imprescindible sentirte seguro, ir sen nervios ás entrevistas, sentirte moi seguro e despois intentar mostrar eso que crees que é imprescindible para a empresa. Non podes mostrar as túas debilidades, tens que ir como se foras o mellor do mellor. A mostrar, sen dúbida, as cualidades de cada un é fundamental a hora de desenvolver unha entrevista, a actitude, pero tamén é importante a formación, non? E así o vimos comentando nestes minutos. Falaba Fernando tamén desa reciclaxe, non? Que é fundamental, pois tamén incidir, aínda que esteamos traballando, pois na formación, continuar formándonos, actualizándonos, para así poder novamente mergullarnos no mercado laboral. Efectivamente, eu tuve a sorte de traballar os 25 anos, os primeiros 25 anos, nunha empresa que lle levou moito tempo os humanos a formar a xente. Eu creo que o activo máis importante que levo comigo, pero claro, para moitos de vos, probablemente, xente que non tuvo ninguna experiencia laboral, poder demostralo, pois é complicadísimo, porque están á porta de que lle den unha oportunidade que tanto merecedes probablemente pola formación que tedes, non? No vosso caso, pois probablemente tendredes que seguir ca mesma atitude, de traballar, de estudiar, de formarvos en aquilo que máis vos guste, porque posiblemente sea onde mellor podedes desarrollar o vosso traballo. E aqueles que pois, teñan pasando a situación que pasei eu, pois que non deixen de facelo, porque surxirá en algún momento unha oportunidade e esa oportunidade tedes que aproveitala con boa formación. Quería comentarvos, se me permites, que cando eu empecé a traballar nesta empresa, como decía no vídeo, tuve un momento difícil porque xa nun ano pensas moitas cousas, non? Daba por feito que podía ser, e sigo pensando que son útil, pero tens que demostrarlo, non? E unha edad complicada, con 55 anos que tiña entonces, pois non se che abren moitas portas. Esta empresa, como tantas outras que teñen necesidade de atopar xente que lle aporte o que necesita, pois despois de entrevistarme fui a Madrid e
E a proposta que me fixeron, supoño que se falará dese tema, foi de traballar 3 meses a media xornada. Non entendía eu, porque eu tiña traballo para traballar xornada e media, pero o objetivo era pagarme media xornada con un contrato de aprendizaxe, de incorporación, e se eles entendían que era válido, pois faríame o compromiso de facer moi indefinido, non? Bueno, pois tuve a suerte de traballar no mesmo sector, orientado a outros produtos, pero puden demostrar con ganas que sí era capaz, non? Bueno, pois sorprendeume que aos 2 meses me fixeran ir buscar coche, ordenador, teléfono, cando me faltaba un mes para concluir un período de prova, non? Entón é un indicador de que se sabes facer algo, se estás formado para facer algo, poder demostrarlo, a pena non ter esa oportunidade. Pero é importante, moi importante, ter coñecementos para poder realizar ese traballo de unha forma satisfactoria para un e para a empresa, como é natural. E ás veces, neses momentos en que quedamos en emprego, podemos caer no pesimismo, non? Nunha actitude negativa, e iso non favorece nada a procura dun traballo. Hai que fixarse uns hábitos, marcarse unhas pautas cada día que nos erguemos, pois así para manter esa estabilidade e tamén pois favorece a posibilidade de atopar un posto de traballo. Ti o fixeche cando perdiches emprego. Contanos un pouquiño como era o teu día a día. Bueno, despois de tantos anos, pois quedanche un montón de cousas para facer, non? Eu teño algúns xois, pero cando te quedas en paro é unha situación agridulce, porque o tempo vai che permitir facer aquelas cousas que non pudeches facer cando estabas en activo, pero sabes que ten unha caducidade, que tens necesidade de incorporarte novamente ao mundo laboral. E eu marqueime sempre, ao largo da miña vida, pois ser algo disciplinado, no sentido de que marcar unhas pautas é o que me permite, pois non tería suerte que teñen outros, ou non me surxirían as oportunidades que tuveron outros, pero eu fago o que creo que teño que facer. Se en algún momento non o facía, pois tiña a dúda, o sea, se me planteaba a noite e digo, pois non fixen o que tiño que facer, non? Marqueime sempre, pois, un objetivo, o objetivo era de levantarme á mesma hora, creo que é o primeiro que se ten que facer, de facer aqueles traballos que tiña na casa, porque a miña muller pois está traballando, os rapaces tampouco estaban, logo pois viña aí un multiusos de SAR onde estaba ese cadra pois un par de horas, eso permitíame tamén desafogar un pouco, e logo pois estaba suscrito un montón de páxinas destas de traballo donde facía unha revisión pois, daquelas ofertas que me parecían interesantes. Era raro que ao día non mandase algunha, moi pouco interesante probablemente, pero non quería quedarme ca dúda, como foi despois, de que tiñes unha oportunidade e igual non a soupeches aproveitar. Bueno, a tarde facía outras 2 horas e logo outras actividades que tiña pendentes por aí, pero sempre marquei unha disciplina. Dentro deso, seguir moito en contacto, moitísimo en contacto coas fontes de información e con aquelas persoas que eu coñecía que estaban incorporadas no mundo laboral, non? Que a través delas, como tamén vos decía antes, pude chegar a traballar na empresa na que estou actualmente, non? Ainda tendo moi bons informes por a súa parte, como vos decía, pois quixo a empresa facerme un contrato de 3 meses, pagándome media xornada, que afortunadamente pois eso cambiou moito no último ano, non? Pero bueno, son situacións polas que hai que pasar. Non me arrepento nada de haberlo feito así, claro. Dende aquí, novamente, volvemos convidarvos a que fagades as vosas preguntas, as vosas cuestións, tan só tendes que levantar o brazo e ata vos achegarás a alguén con un micro para que vos tamén participades neste diálogo que quede ser unha intervención aberta para que todos podamos achegar cuestións referentes a conseguir un emprego e a esas procuras exitosas. E tamén quería falar da importancia deses contratos en prácticas. Ti precisamente foi un contrato en práctica, estiveche traballando en prácticas en geriatros e despois posteriormente presentache a túa candidatura e iso pois facilitouche a entrada, non, Lorena?
Bueno, no caso non tuve un contrato en prácticas. Eu entrei para cubrir unha baixa por maternidade. Pero anteriormente non perdón. Pensaba que si tiñas... Para cubrir unha baixa por maternidade, bueno, unha amiga dixo, me buscan terapeuta ocupacional na residencia de Coruña, de geriatros. Bueno, levei o meu currículum ali. O traballo era para os 4 meses de baixa maternal, buscaba unha terapeuta. Eu dixen, bueno, isto é imposible, o sea, a cantidad de currículos que vai haber con moitísima máis experiencia, nin de coña vou a ser a primeira que me escollan. Pero bueno, eu non sei se tuve a boa sorte de que a minha entrevista coincidiu que me fixo o director da residencia. E bueno, tempo despois, el díxome que me vera con moitas ganas, e que me veía moi espabilada, e que non tiña moita vergonza na entrevista. E colléronme, estuve os 4 meses de baixa, o mes de vacacións da terapeuta que era o seu puesto e que sigue sendo o seu puesto naquel momento, pero resulta que cando acabou eses 4 meses de baixa e ese mes de vacacións, cubriña excedencia, pedí unha excedencia dun ano e dixeronme, queremos que te quedes. Quedeime, ao final estuve un ano e medio, isto dache moita experiencia, dache moita seguridade, porque xa afrontas o emprego de outra maneira para volver a ter que buscar. Eu sabía que eso iba a ser temporal, que en algún momento se iba a acabar e que eu iba a ter que marchar. Marchei, acabou a excedencia, eu marchei e dixen, bueno, pois aquí estou, sin traballo e outra vez, pero bueno, teño ese aniño e medio que xa podo poñelo no currículum, xa non empezas desde cero. Aos poucos meses o propio director, o propio que era o meu jefe naquel momento, volveu a chamar e dixome, Lorena, buscamos terapeuta ocupacional para a residencia de Santiago, pero xa sería o teu posto fijo. Queres ir? Eu dixen, pois, adiante. Viñen a Santiago, conocín a que hora é meu jefe, e aquí estou, son de Amdeixo, veño todos os días en tren, teño que vir para Santiago? Pois veño para Santiago, e vou e veño todos os días, non hai problema. Do que falábamos, non, desa capacidade de adaptarse, que tamén é fundamental a hora de atopar unha oferta de emprego. E tamén a importancia de, ás veces, pois, ir encadeando, aínda que sexan contratos de pouca duración, pois tamén che abre as portas, non? Claro, a ver, eu no meu caso non pasei por un contrato de prácticas, pero se tuvera que pasar por un contrato de prácticas, pois hai que pasar. O importante é empezar, facer que te vexan, darte a valer, ir sacando o teu traballo pouquiño a pouco e a partir de aí, pois, todo vai ir vindo. Ademais, se na túa propia empresa che ven con ganas, como foi como no meu caso, porque se estou aquí é porque, bueno, pues a alguén lle gustei. Entonces, supongo que o fixen ben e que o sigo facendo ben, que aquí sigo estando. Se hai que pasar por eso, pois se pasa. Se hai que pasar por un contrato de 4 meses, pois hai que pasar por un contrato de 4 meses. O importante é que che dean esa oportunidade. E tamén nunca estancarse, non continuar pensando no futuro e continuar en seguir crecendo. Claro, bueno. Eu, como dixe no vídeo, bueno, pois claro, eu na empresa son terapeuta ocupacional, que, bueno, é a miña profesión, é o que estudiei, estou encantada, encántame ser terapeuta ocupacional, pero, bueno, a mí se algún día me di, pois mira, queremos te ascender, pois non me importa. As portas sempre abertas. Outra demostración dese xeitón de adaptarse, de ir evolucionando dentro dunha empresa, pois é a de Gustavo, xa non lo contaba el anteriormente. Supoño que será complicado tamén ir adaptándote a todas esas exixencias dos directores, dos xefes da compañía, pero que con un pouco de esforzo, pois tamén se consiguen esas cousas. Para esa xente que ten medo aos cambios, hai que dicirlle que non hai que ter medo, non? Non teñen que ter medo ningún, vamos. Cuestión de coller o toro polos cornos e poñerse a él, vamos. Medo ningún. Ter medo ningún porque todo se aprende, todo con ganas, todo vas a aprender, todo danche unhas facilidades, danche unha formación. Vamos, que a empresa, por lo menos no meu caso, me dou todo para poder coller ese puesto seguir crecendo e seguir avanzando dentro da propia estructura. Onde te ves dentro de 10 anos? Non sei, nunca non penso en onde me podo ver. Penso que teño onde teño que lidiar agora e onde teño que dar un resultado agora. Pois continuamos coñecendo estas experiencias exitosas. Convidamos vos novamente a que participedes
a que pois, vos tamén dedes a vosa opinión. Tan só tendes que levantar a man, podemos conversar entre todos. Se alguén ten algunha proposta, quere contar a súa experiencia, facerlle algunha pregunta aos nosos convidados, que non o dubiden. Pois, mentres non xurde esa opción, pois nos aquí continuamos falando de emprego, de experiencias exitosas, e continuamos con Gemma. Como é a túa perspectiva de cara ao futuro? De cara ao futuro espero conseguir traballar de algo relacionado coa miña formación. Se podo traballar de educadora sería fantástico. Encántame ese traballo. Traballei con un contrato de prácticas, non tuve sorte de continuar, pero bueno, xa desempeñei esa función e encántame. Cun pouco de sorte, véxome traballando de educadora, por que non? Con forzas e ganas, como dicíamos ao comezo desta conversa, pois de seguro que todo se pode conseguir. E tamén outro aspecto importante que queríamos destacar aquí, pois xa falábamos desa adaptación, desa pois formación continuada, tamén das relacións que son importantes, non mantelas, e tamén pois ás veces ceder, non? Ceder un pouquiño e facer esforzos. Sí, moitas veces para ter un traballo, estar asentada nun traballo, tes que quedar un pouquiño máis incluso do que che piden. Bueno, pois que hai que quedarse unha oriña máis e non botarlle contas, pois quédase. Que hai que cubrir un día un compañeiro porque pinchas en unha roda do coche, pois falo. Moitas veces eso despois vese recompensado pola empresa. Cando o traballador está pola empresa e dá á empresa todo o que ten, a empresa moi mal se ten que portar, moi mal ten que se che dar a cousa para que a empresa non teña en conta eses pequenos detalles. Chegar 5 minutos antes para que este todo preparado, marchar 5 minutos máis tarde para que a túa compañeira encontre todo ben, esas cousas recompensanse. E no caso de ti, Geme, de ti, Lorena, pois podemos considerar que sois unhas afortunadas, moi novas, tendes a traballo. Para todos aqueles que están agora buscando emprego, que xa enviaron milleiros de currículos, que lle podemos dicir? Que non perdan a esperanza, supoño que o primeiro, pero despois cuestións prácticas que lle poidan valer a hora de procurar emprego. Bueno, primeiro é nunca perder a esperanza en encontrar outro traballo do que ti estudiaches ou do que ti te gusta. E despois, bueno, non sei moito máis que dicir, é complicado, é que eu tuve moita sorte, pero nada, non perder a esperanza, ser constantes, bueno, si nun momento determinado te tens que dedicar a outra cousa non pasa nada, o sea, eu antes de ser terapeuta ocupacional traballei nun taller de costura, traballei de teleoperadora chamando as casas, traballei de camareira facendo 12, 13, 14 horas ao día e, bueno, non pasa nada, pero constante sempre. Ser constante, ter a mente aberta a todas as posibilidades, en dúbida, pois abre as portas para poder atopar un emprego. Se queredes participar, xa sabedes, podedes dicírnolo, levantade a man, podedes facer as vosas achegas, as vosas cuestións, as vosas preguntas. E nós continuamos falando de emprego, desas experiencias exitosas que coñecemos con vos na xornada de hoxe, pero que non serán as únicas. Mañán volveremos a estar aquí novamente para falar de experiencias novidosas con outros protagonistas. Incidindo nesta cuestión do emprego, Fernando, contanos como ves a situación actual. Vamos a mellor? Teñen máis posibilidades agora a xente nova para atopar emprego? Quizá por a experiencia que eu tuve, pues probablemente pode decir que sí, que vexo signos positivos, non? En calquer caso, pois é un momento moi complicado e agótanse as ganas, as forzas para seguir chamando, pero non queda outra alternativa. A casa non van buscar a nadie. Digo isto aos meus fillos, o fillo que teño un fillo en Londres, que está fregando potas, que fixo aparelladores e algún máster, pero está fregando potas, non? Rebélase moitas veces contra a situación, que se ten que traballar un montón de horas, pero mira, é que aí tes a oportunidade de traballar un montón de horas
e de cobrar ese montón de horas, pero aquí ni para lavar potas hai. Entonces, xa me gustaría que estuvera aquí, pero tengo oportunidade de traballar. En esa línea, pues, quería apuntarvos sobre todo a xente máis xoven, que se cadra, pues, claro, que vos costou moito formarvos en un determinado campo e que pensades que o mundo vos ten que ofrecer esas posibilidades. É certo, xa nos gustaría a todos, pero se tedes capacidade de adaptarvos desde dentro, como decía antes, tamén se pode seguir buscando. E cando a unha empresa chegas dicindo que queres cambiar de traballo ou porque ganas máis ou porque está facendo non che gusta, polo menos porque si conta é que enfrente teñen alguén que quere traballar, porque se non está facendo nada, o que poden pensar é que, bueno, podes chegar ali de carambola e buscar algo a ver se te suerte de que che dan 8 horas, que che dan vacacións, fines de semana e 50.000 historias. O importante é acollerse o que aparezca, que non sempre surxe, pero é importantísimo. Pois tan só nos restan 10 minutos para pechar este debate, esta mesa que estamos desenvolvendo. Xa sabedes, se queredes participar, facer as vosas aportacións, tan só tendes que erguer a vosa man e podemos conversar entre todos. E tamén quería presentar aquí outra cuestión, a cuestión destes foros de emprego, estas feiras que se organizan nos últimos anos e que tamén axudan a procurar emprego. Cal é a vosa opinión? Pois, se me permitides, non sei se algún de vos estuvestes aquí en alguna ocasión. Eu si estuve un par de veces, aquí un par de veces con quedar con algún de vos, non? O ano pasado non, pero o anterior estaba sentado deste outro lado, bueno, en outro sitio, pero exactamente igual. Eu creo que é importante, moi importante, como dixen desde o principio, estar en contacto co mundo laboral, non? De pouco nos vale ler a prensa na casa, ver as ofertas de traballo, que xa me gustaría ter un foro entre todos para estar interconectados e surxen cousas, a veces non saben nin a quen dicirlo, non? Creo que é importante, moi importante utilizar estos foros para contactar con empresas e sobre todo para darse conta que non é un problema particular de un solo, que é un problema de moitísima xente, non? Eu a primeira vez, no 2007, cando fui a unha oficina de emprego, atopeime ali con unha dúcia de personas, non? Bueno, hasta me sentín incómodo. A última vez, no 2013, éramos moitos, fun cedo e a cola chegaba, xa vos podedes imaginar, non? E é deprimente. Xa sabes que se hai unha docena, pode che caer algo, se hai 200 ou 100, as posibilidades son bastante inferiores, non? É importante seguir en contacto, utilizar estos medios. Eu todos os días, me parece que publican todas as semanas un boletín, non? Emprego. Eu todas as semanas o miraba. Discutía con meu fillo porque ele non o miraba, non? Se cadra, as posibilidades serían as mismas, pero se non o miro, evidentemente non podería ter ninguna opción, ninguna posibilidade. Creo que é moi importante, volvo a dicir, que se teñan este tipo de encontros na medida de posibilidades que podamos asistir a todas aquelas cousas que nos ofrezcan unha oportunidade, non? Saber o que hai, porque a través das ofertas de emprego que se poden facer aquí conocemos as empresas e conocemos tamén as necesidades que nos poden encaixar noutra cousa, non? Fernando creo que non foi o único que pasou por aquí, tamén Lorena sentía, porque de seguro que fomos moitos os que nos achegamos a estas feiras para atopar unha posibilidade tamén para coñecer un pouquiño máis como se move isto do mercado laboral, cales son as nosas posibilidades. Ti tamén dicías que participastes, non? Sí, eu recordo que, aquí non en Santiago, é unha Coruña, sí que fun a unha feira de emprego, creo que foi o último ano da carreira, que claro, que xa tes que empezar a pensar, Dios, por onde me teño que mover? Claro, non tes nin idea, onde podo presentar o meu currículum? E, sí que é unha maneira de acercar ás empresas a xente que está buscando traballo. É unha maneira centrada, de ter todo moi centrado, e de decir, mira, teño esta. Sí que é unha boa maneira de axudar. É que me gustaba, non sei se pasastes algunha vez por unha experiencia como esta. No, nunca pasei por unha experiencia como esta. E,
Sinto unha gracia, non, por eso. Pero bueno, ese poquinho de sorte que tamén fai falta, sabes, para ter a cousa un poquinho máis sinxela. E Gema, no teu caso? Sí, pasei alguna vez, sí que pasei por aquí. Creo que a hora de buscar traballo hai moitas cousas que os que entramos de primeiras no mundo laboral non sabemos. Facer un currículum non é tan fácil, parece moi sencillo, pero non o é. Neste tipo de feiras, neste tipo de congresos, reunións, calquera cousa que che axude a formar unhas ideas básicas para buscar traballo é moi bom, sobre todo cando entras de primeiras no mundo laboral é moi importante facer un currículum, presentar ben unha carta de presentación, a tontería da foto do currículum, bueno, pois danche moitos consellos que probablemente sirvanche para toda a túa vida, para toda a túa vida laboral. Pois temos xa que concluir e antes de facelo, pois si queríamos dar un par de notiñas sobre esta conversa que estivemos mantendo nos últimos minutos e tamén pois que cada un de vos destacarades o máis importante que pensades a hora de procurar emprego. A hora de procurar emprego, creo que neste momento no que vivimos o máis importante é saber que moi probablemente non atopes de primeiras o traballo que estás buscando. Que é máis importante saber que vas a ter un traballo, que vas a ter unha calidade de vida e que a partir dese momento sí podes avanzar, sí podes superarte, sí podes avanzar dentro dese traballo ou buscar calquera outro. Pero de primeiras non aspiremos, quizás non sexa moi ambicioso o mensaxe, pero busquemos ambición unha vez que xa temos o traballo. A perspectiva que nos deixaba Gema, Gustavo, que nos podes dicir ti? Bueno, un poquinho igual, non? Penso que, bueno, temos que ter eso, un poquinho de... Temos que ter unha formación e despois moita gana e despois eso, pensar en estar ben, intentar facer ben así como entramos e despois, pues, bueno, o tempo nos irá poñendo no noso sitio, seguramente. Nos irá situando ali donde pois nos desexemos, pero contanos ti tamén. Bueno, ao final vamos a ser un pouco repetitivos nas palabras, pero eu penso que a constancia, nunca perder a esperanza de encontrar o teu traballo, ainda que teñas que pasar por moitos outros, de estar seguro de ti mesmo e de que podes desenrolar o teu traballo de maneira adecuada. Eso. Constancia, seguridade son algunhas das aportacións que fixeron os nosos convidados. Fernando, podes achegar algo máis? Pois empezar polo outro lado, o que ten, que me quedan todos os cursos xa. Bueno, pois efectivamente, eu insistía en eso no vídeo e creo que non hai outro xeito. Sobre todo as persoas xóvenes, nosotros posiblemente nos liamos con outras ocupacións, con tareas que teñemos pendientes. Os xóvenes, pois, a veces, cansanse de buscar, digo por experiencia, e hai que manter unha actitud positiva, hai que manter unha disciplina de búsqueda e en algún momento ten que surxir, porque os que somos máis vellos, deixarnos espacio os que están buscando. O que tedes é unha formación impresionante e tedes que demostrarlo en algún sitio. Pois nada, que sigades buscando e que a próxima vez, o próximo ano, deixamos aquí algún dos novos. Pois moitísimas grazas por acompañarnos hoxe, Fernando García, Lorena Calvero, Gustavo Bo e Gema Castro, por aportarnos as vosas experiencias, que sen dúbida son experiencias exitosas e que demostran que pois nunha situación, nun contexto de crise, onde a economía pois non é todo positiva que debera, pois tamén se poden facer cousas, se pode atopar emprego. Falábamos ao comezo deste espazo de tesón, de constancia, de perseverancia e dende aquí esa mensaxe que trasladamos tamén a da formación, a de manter os nosos contactos, as nosas relacións, as nosas amizades. Moitísimas grazas por acompañarnos hoxe e mañá volveremos a estar aquí a mesma hora a partir das 11:30. Moitísimas grazas.